Que sexan os propios vendedores da Praza de Abastos de Pontevedra os que asuman a súa xestión. É a proposta que porá sobre a mesa o Concello nunha reunión que se celebrará a vindeira semana. Imos ofrecerlle esa posibilidade, que asuman elas e eles a xestión do mercado e nos acompañar nese proceso. Que se constitúa unha asociación de praceiros e de praceiras e negociar precisamente esa xestión por parte deles directas do equipamento público. Esta podería ser, segundo Gulías, unha solución ao conflito aberto pola decisión do goberno local de mudar o horario de apertura ao público da Praza Pontevedresa. Aínda que sobre o papel era de 6 da mañá a 1 da tarde, na práctica non pechaba ata as 3. Non ten sentido ter un horario de apertura das 6 da mañá porque hai unha lonxa, cando esa lonxa leva xa case 2 anos en funcionar. Falar dun horario axustado ao funcionamento do equipamento e, polo tanto, de 7 da mañá a 2 da tarde. Cando se teñen todos os efectivos, o que se estaba facendo é permitindo o peche ás 3 da tarde. Cando non se teñen todos os efectivos, iso é imposible mantelo. Con este cambio, o goberno local busca tamén adaptarse á xornada laboral dos funcionarios. Eu, sin orzamento novo e sin ter persoal, non podo facer nin acumulación de tarefas, nin de funcións e demais que me permitan manter este horario. E polo que non podemos garantir ese horario ata as 3 da tarde. Si é certo, e te razón, e a mí me consta que a veces pechaba a empresa de limpeza, pero non é o seu cometido, e a empresa de limpeza non quere ter ese cometido porque é unha empresa de limpeza. O Concello comunicou esta decisión aos praceiros a semana pasada a través dunha resolución. O novo horario entrará en vigor en principio a partires do vindeiro luns 19 de febreiro.